Na malla, que ir da iglesia. E mallábanse a fer para ir ao muiño e faer un pouquinho para outro día. Non significaba que tiña garrafabas. Ese de mallar o liño. A de mallar o liño. E isto va a mallar o centeo. O centeo, non o trigo. E aí... Sí, era o que había. Dade compor, que non nos dañamos. No, pero non debe vir. Ese moradito se la paga. Onde que hace para? Onde se todo licor de pan, como que temos nós ali tamén aí xa feito. Eso sería todo. Vale, agora vamos a tomar retorno onde empezamos e vamos a ir a la do fondo. Ali van fazer unha réplica dos mallos. Cheguei. Oh, chegaches. Ya a carta aquí. A carta, como sempre. Fui por aí pola lago. Ali metinlle uns callos deses que fai unha cunquiña de gados cos seitureiros que hai que fomos, Claro. Sí. Oi. Se non pola cara non é malla nin é nada. Xa estaba dicindo vos, isto non é malla nin é nada, home. Como é, ó? Enme son de Castro. Onde Castro Verde? Había ser como a nós, no. E los gallegos tamén. Como se foran Castilla, como era? Ai. De Matanzas, como era? Matanzas é de como? Non. A Rosalía de Castro. É verdad que decía Rosalía. Castellanos de Castilla van como a rosas. E cando ven como a negros. Non quedamos para nada. Nada, quedamos para mirar por vos. Nos imos ganar o pan. Venga, vamos. A tomar o pinchín. Ese se puede abrir, No, eu sí, pero teño unha persona deli que me solte o motor. Vai ali. Sí, pero ten que... Sí. Ordenela. ¡Hala, chaval! Ahora. ¡Hala!
De mí, de todas las noches enteras solía pasar mirando tu fotografía y mis... Ao fondo de todo. Sí, ninguén puta idea. Dúas persoas que están facendo tamén outra festa tamén ali, que é a festa tamén da malla, para todos os anos, en coido que en ali, na casa do patrón, teño no próximo 14 de agosto, non o teño claro, non, Manolo está por aquí, me corrixe, non, 14 novios me dice, e 19 na Lin. Vale, perfecto. Non tiña claro.